Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es viernes 16 de mayo y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Los delitos que preocupan a la ciudadanía se han incrementado en la ciudad en estos primeros meses de 2025. Por otra parte, el Gobierno central confirma que el proyecto de la antigua cárcel del Gobierno municipal era incorrecto. Además, más de 80 mayores se juntaron en la Ribeira Sacra en una excursión organizada por la Xunta de Galicia. Comenzamos. La delincuencia se hace urbana en Ourense con más atracos, robos en casas y hurtos. La cibercriminalidad acapara 2 de cada 10 delitos denunciados. Los delitos que preocupan a la ciudadanía se han incrementado en la ciudad en estos primeros meses de 2025. No es una percepción subjetiva del vecindario de determinados barrios, sino que los datos del Ministerio del Interior avalan con cifras sus quejas. Entre enero y marzo, las infracciones penales conocidas por las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado dentro de la llamada criminalidad convencional aumentaron un 13,1%. De hecho, son las denuncias del ámbito urbano las que arrastran la tendencia negativa del conjunto de la provincia. En la ciudad se registraron 1.213 denuncias, incluyendo ciberdelitos, lo que se traduce en 13,4 infracciones diarias, y tal y como han venido denunciando vecinos de Aponte y O 21 en los últimos meses, los robos con intimidación y las sustracciones perpetradas en los domicilios junto a los hurtos van al alza. Hubo más que en los primeros meses de 2024. En ese mismo tiempo también se registraron más delitos sexuales en la ciudad, un total de 9, en los que se incluyen 2 violaciones. También aumentaron las estafas informáticas, pasaron de 210 a 228. Por contra, descendieron las lesiones porque el ocio nocturno, según valoran fuentes policiales, se ha pacificado en el primer trimestre del año. En el total de la provincia, las infracciones penales aumentaron. El proyecto de la antigua cárcel era incorrecto. El Gobierno central confirma la exclusión por incumplir los requisitos del plan del Concello. El Gobierno central ha confirmado en una respuesta al BNG en el Congreso sobre el proyecto de la antigua cárcel que fue desechada la solicitud del Concello de Ourense en el programa del 2% cultural para financiar actuaciones de conservación de patrimonio histórico por el incumplimiento de los requisitos básicos. Asimismo, se dio cuenta de que la resolución de las ayudas se materializó a finales del año pasado, quedando aprobadas provisionalmente 95 de las 442 solicitudes. El Gobierno municipal volvía a perder una subvención para poder reformar la antigua cárcel. El alcalde presentó el proyecto para convertir la antigua prisión en edificios municipales. Para dicho proyecto contrató a un ex asesor de su partido, Alejandro Sánchez Buján, por 18.137 euros, solo 2 días antes del cierre del plazo de presentación de dicha convocatoria. Buján había trabajado como asesor de Jácome hasta el 16 de junio del 23. Su proyecto, a pesar del coste, no entró en la lista de seleccionados por incumplimiento de requisitos básicos, al no acreditar fondos suficientes el Concello. Es la tercera ayuda que pierde Jácome para rehabilitar la antigua cárcel. En 2022 se presentó a la convocatoria PIREP local para convertirla en sede de la UNED, pero se rechazó por carecer de proyecto. En enero de 2023 se perdió otra ayuda por baja puntuación. Asistimos a un encontro na Ribeira Sacra entre os maiores das residencias de todo Ourense. Máis de 80 maiores procedentes das residencias como os Milagres, o Carballiño, Castro Caldelas, Burela, a Milagrosa, as Gándaras en Lugo e a residencia de Monforte de Lemos compartiron hoxe unha xornada de encontro especial na Ribeira Sacra organizada pola Xunta de Galicia. O escenario, o embarcadeiro de Santo Estevo, onde comenzou un paseo en catamarán organizado pola Consellería de Política Social e Igualdade, co obxectivo de fomentar o envellecemento activo e saudable, unha actividade que mestura natureza, lecer e saúde. Que es muy bonito, muy intrigante. Yo ya estuve hace 2 años también y está muy bien, sí. Tantos días e tanto tempo de coche. É moi montañoso isto. Sí, hombre, a primeira que vengo aquí, pero muy bonito, precioso esto, este, muy lindo, me gusta mucho. Un día diferente para estes maiores que gozaron da paisaxe única da Ribeira Sacra a bordo dun catamarán, risas, fotografías e moitas historias compartidas entre os participantes. Un encanto, precioso. Un paisaje estupendo. Y después la variación de flora y bosque que hay aquí, muy bonito. Al encontrarnos varias personas, pues conversas unos con los otros y las costumbres que traen de otro sitio y así, y lo pasamos muy bien. Ah, muy bien, me encanta, muy bonito, muy bonito. Merece la pena venir todos los días. Yo es la segunda vez, pero me gusta mucho. Un poco miedo, pero bueno, merece la pena. Neste sentido, o delegado territorial explicou que é necesario seguir impulsando medidas que fomenten un envellecemento activo e permitan aos maiores seguir participando en actividades que melloren a súa actividade cognitiva e física. Parabéns a esta iniciativa que parte de residencias de Ourense e de Lugo, que ten por obxecto, pois, ter unha xornada de convivencia, de que os nosos maiores, pois, teñan un envellecemento activo. Temos unha taxa de longevidade moi alta en Galicia, en Ourense concretamente, pois estamos a punto de ser unha zona azul. A Xunta aposta este tipo de iniciativas, promóveas, e, bueno, é unha satisfacción, pois, comprobar o disfrute que supón para esta xente maior disfrutar un día de lecer, sair fora das súas residencias, e parabéns ás directoras por este evento, esta organización que merece todo o noso apoio. Moitas gracias. Unha aposta da Xunta pola calidade de vida na terceira idade que tamén inclúe programas como Benestar en Balnearios, Xuntos polo Nadal ou as actividades nos centros residenciais. Esta iniciativa xurdiu nunha xuntanza que tuvemos en Santiago, os directores e directoras das residencias. Bueno, xuntámonos a provincia de Ourense de Lugo para aprobar esta iniciativa e creo que vai ser fructuosa e se pode repetir máis veces. Sacar un pouco da rutina a xente que vive nas residencias, que conozcan a outros residentes de outras residencias, como funcionan, bueno, un pouco eso, unha convivencia. Xornada de folga na alimentación ourensá. Aínda que lanzaron unha mensaxe de tranquilidade á veciñanza en canto ao abastecemento. Pediron secundar unha folga que pretende recuperar o poder adquisitivo perdido e pactar un incremento decente. O comercio da alimentación en Ourense protagonizou unha xornada de folga que durante o día mantivo pechadas as portas de tendas de conxelados, ultramarinos e supermercados que se rixen polo Convenio Provincial de Alimentos. Un movimento que parte da necesidade dun convenio colectivo digno e que se complementou cunha manifestación. O único camiño! A loita é o único camiño! O único camiño! A loita é! O parón, ao que se sumaron Verín, Carballiño, o Barco de Valdeorras e Xinzo de Limia, busca pór en valor o comercio de alimentación ourensán, que, segundo os sindicatos promotores, atópase a cola a nivel galego en condicións laborais e sociais. O vindeiro martes manterase unha reunión no Consello Galego de Relacións Laborais para mediar nunha cuestión que afecta xa a todos os cidadáns da provincia. Aurora López analizó en el Foro La Región los desafíos que aún quedan por resolver alrededor de las altas capacidades. La doctora Aurora López Gil lidera el proyecto De Frente a la Superdotación, una iniciativa que brinda acompañamiento, asesoramiento y un espacio seguro para que tanto adultos como adolescentes con altas capacidades puedan expresar sus inquietudes y desarrollar todo su potencial. Que no son tan diametralmente opuestos al resto de la población. Son personas que ríen, que lloran, que sufren y como los demás. Si tenemos un equipo docente bueno, pues estará preparado para, si tiene unos rasgos, unas características, poderle evaluar y poderle identificar lo antes posible. Que los padres no se culpen porque vean rasgos que son diferentes y los tengan que identificar. Y, por supuesto, los médicos y los sanitarios que están en las consultas, porque muchas veces pueden venir y vienen, pues niños que les vas a hacer la revisión de los 12 años y te fijas y tiene a lo mejor un dedo o un diente que está más dentro, ¿no? Si tú tienes formación como médico, aparte de en el radar de que puede haber una alta capacidad, aunque no sea una alta capacidad, sino rasgos que Que te llaman la atención. En este sentido, una de las cuestiones en las que más insistió a lo largo de su ponencia fue la necesidad de evaluar y potenciar a tiempo las altas capacidades para conseguir el máximo de cada persona. Para finalizar, celebró que ahora existen protocolos a seguir una vez se detectan los síntomas. Sin embargo, lamentó una vez más que en muchos casos se detecta demasiado tarde o no se llega a identificar porque las evaluaciones no se hacen como corresponde. La rapidez que todos desearíamos, la administración muchas veces ahí. Seixalbo celebrou ca cativada unha foliada en nome das nosas letras. Hoxe pola mañá as rúas de Seixalbo convertéronse nun escenario de música, tradición e festa. Foron os nenos e nenas do CEIP Seixalbo quen protagonizaron unha foliada escolar moi especial con motivo do Día das Letras Galegas, que este ano homenaxea as cantareiras de Galicia. Desde as 10 horas, o alumnado acompañado polo profesorado saíu ás rúas do pobo para celebrar a nosa cultura cun desfile festivo no que non faltaron as pandeiretas, os traxes tradicionais nin as cantigas populares. A música e a alegría fixeron paradas claves na Praza Maior, as Laxas e a Praza do Cabildo, onde os grupos escolares interpretaron tres cancións populares galegas que fixeron soar Seixalbo como nas festas de antes. Vamos cantando por partes do pobo unhas cancións que aprendemos na clase de música. Cancións tradicionais galegas. Pois que este ano as letras galegas adícanse ás cantareiras, por eso vimos aquí cantar cancións. Que es para revivir momentos de cancións que xa nos encantan tanto. A actividade xirou arredor do papel das cantareiras galegas, mulleres que ao longo do tempo conservaron a nosa música tradicional coa forza da voz, das mans e da memoria. Os rapaces, ben ensaiados, cantaron e tocaron a pandereita con entusiasmo, compartindo coa veciñanza un anaco de traballo que viñan preparando nas aulas. Pois nada, pois con motivo das letras galegas que se adicaban ás cantareiras, pois no cole pois decidimos varias profes organizar esta foliada. Desde a clase de música fomos preparando as cancións, empezamos xa finais de marzo ou mediados de marzo, para que todos os nenos as foran aprendendo, desde infantil a sexto. Despois, bueno, pois a cousa foi aumentando, uníronse familias, que agradecemos moito a súa colaboración, e nada, e hasta decidir vir aquí ao pobo para que o vise toda a veciñanza e facer partícipe a toda a veciñanza. Entón, están encantados. Mira, desde que empezamos, pois, escoitanse as cancións a todas horas polo cole, vanas cantando no autobús, no comedor, nas escaleiras, compraron pandeiretas, están moi motivados. Era o que queríamos un pouco conseguir. Pois escollemos tres, son muiñeiras, unha é Aquí teño de cantare, outra é a muiñeira do Santo Amaro, e despois outra é coa música de Aquí teño de cantare, o poema de Rosalía de Castro de Adiós ríos, adiós fontes, para que tamén o vayan aprendendo. O ambiente foi festivo e orgulloso, con moitos veciños e familiares que se achegaron a ver como as novas xeracións honran a lingua e a música que nos define como pobo. A foliada foi tamén unha mostra de como a escola pode sair á rúa a transformarse nun espazo vivo de celebración e aprendizaxe. Viva San Roque, por aquí viva San Roque, prenderon no meu irmán. Agora que o soltaron, agora que o soltaron, viva San Roque o can. Por ti, viva San Roque, por ti, viva San Roque, prenderon no meu irmán. Agora que o soltaron, agora que o soltaron, viva San Roque o can. Celebrou Seixalbo unhas letras galegas moi especiais, ao son de pandeiretas e das voces que desde a infancia manteñen viva a tradición galega. Esta fin de semana celebramos as letras galegas e varios concellos ourensáns teñen unha amplia programación. Mañá é o Día das Letras Galegas, que este ano está dedicado ás cantareiras, pero ademais é ano castelao. Varios concellos da provincia teñen actividades variadas para conmemoralo. En Allariz haberá concertos, contacontos e moito teatro. O Concello de Barbadás propón unha variada oferta de actividades festivas para todas as idades. A xornada do día 17 incluirá un acto conmemorativo das letras galegas no Parque da Solaina, que consistirá nunha exposición fotográfica protagonizada polas sete pandereteiras ás que se lle adica o día. Verín adicou toda esta semana a celebrar as letras. Este sábado terán unha obra teatral infantil adicada a Castelao e o domingo pola tarde celebrarán a Gala Músico-Literaria das Letras Galegas. E xa temos os gañadores do concurso de Coplas dos Maios convocado por La Región este ano. O concurso das Coplas dos Maios, organizado por La Región, xa ten gañadores. O primeiro premio é para as rapazas e rapaces das Coplas Bubullas. Pois somos un grupo de amigos que facemos o Maio todos os anos, o Maio Bubuxas. Este é o terceiro ano consecutivo no que nos presentamos. É un maio, unha estrutura piramidal, o tradicional. Está coberto de musgo, feito con paus e traveseiros, cuberto con un saco e cuberto posteriormente con musgo cosido a mau. Cubrímolo sobre todo con flores do monte, que é o tradicional, con flores que se poden encontrar no monte, nun xardín. Temos carrabouxos, temos uces. Normalmente facémolos máis cargados. Está na verdade que quedounos bastantes zonas sin cubrir, pero bueno, está bastante bonito. As coplas hai que dar leña, pero está ben dala dunha maneira un pouco máis sutil. Son unhas coplas satíricas máis con un pouco máis de retranca, un pouco máis indirectas, que ao final é o bonito da copla, é cantarlle a alguén dándose por aludido, pero bueno, tampouco deixando moi claro. Levantaivos todas, vide ver o maio, escoitai as coplas que temos este ano. Que temos este ano para celebrar que a primavera xa está a chegar. Xa está a chegar, xa se pode ir vendo, xa está a secar queixas, todas florecendo. Todas florecendo, decorando a terra, se non a queredes, dádella ao Rueda. Dádella ao Rueda, que el xa organiza, monta celulosas, destrue a Galiza. Destrue a Galiza, destrue a cultura, falaba máis galego durante a dictadura. O segundo premio foi para Laura Pilato coa súa copla centrada na situación da cidade de Ourense. Deixounos escuras, deixounos escuras, sen comer de quente, sen cartos no peto, quedou moita xente incomunicada, xa non temos móvil, xa non somos nada, xa non somos nada, sen praza de abastos, porque o noso alcalde vaille dar por saco. E o terceiro premio é para as crianzas da Agrupación Cultural Auriense, que nas súas coplas falan do Parque do Posío, da falta de programación cultural para a rapazada en Ourense máis alá de la Gramola ou mesmo de Altri. Con noso Posío, que lle irán facer? Quitarnos a pista, tamén o lecer. Tamén o lecer, o das máis pequenas, todo pra Gramola, nada para as nenas, nada para as nenas, ollo co hospital, coidado co teito, puxeron o mal. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche, que disfruten del fin de semana. Nos vemos el lunes a la misma hora. Adiós.